Como ves o partido de hoxe ante o Málaga? Bueno, é un partido que se non encaixáramos sería un bo partido e como ganar vamos ganar, pois mira, serían 3 puntos moi importantes. Pois é un partido bastante importante, esperemos que a victoria se quede na casa, así o Celta pode mellorar a posición na Liga. Pois vai ser un partido difícil porque o primeiro dano sempre é difícil, e vamos ter outro despois na casa, dos partidos na casa sempre son complicados. Esperemos que gañemos os dous e perdamos o do medio do Valencia e así xa está. Bueno, no, veo un partido importante. Venimos de ganar en Copa del Rey y bueno, para empezar el año en la Liga había que empezar con buen resultado, ¿no? Pois eu espero un partido moi disputado porque o Málaga tamén é un bo equipo, chega con un novo entrenador e bueno, pero eu penso que o favorito é o Celta. Bueno, máximo goleador do Celta B, é moi importante a quiniela para hoxe, así que dinos como crees que vai quedar o Celta hoxe? Eu creo que 3-1. Goles de quen? 2 Iago e un Vas. 3-1. Con goles de? 2 de Guidetti y 1 de Aspas. 2-0. Goles de Guidetti e Aspas. 3-1 para el Celta. 2 de Iago Aspas y 1 de Bongonda. Eu 2-0 conformábamos 3-0, pero bueno, posiblemente nos marquen algún gol, que somos algo fluxiños, pero bueno, 2-0, veña. Eses dous, de quen che gustaría que fosen os goles? Un que marque o Gudetti xa que vai xogar e outro do Aspar xa que estamos.